Vigalicia é unha asociación sen ánimo de lucro composta e xestionada por persoas con diversidade funcional, cuxo principal obxectivo é promover a vida independente, romper cos modelos discriminantes que ata o de agora viñan padecendo. E queremos saber máis, e para isto contamos coa axuda de Ánxela López, que é a presidenta de Vigalicia. Ánxela, boa noite. Boa noite. Ánxela, contanos un pouco como nace Vigalicia. Pois Vigalicia nace no ano 2006 da necesidade de un grupo de persoas que necesitan asistencia persoal para desenvolver as actividades vitais que calquera persoa realiza por si mesmo e que hasta agora pois había un vacío. As persoas que necesitamos asistencia persoal pois estábamos relegadas a vivir dependendo da familia ou ir a unha residencia. E nós queríamos vivir como calquera cidadán. Por eso puxemos en marcha a asociación, ¿no? Que parte do Foro de Vida Independente, que é unha comunidade virtual que quere erradicar a situación de discriminación das persoas con diversidade funcional, ¿no? E especialmente as que necesitamos asistencia persoal. En Galicia, pues levamos desde o 2005 traballando coa Xunta e hasta agora solo conseguimos 30 horas semanais, que son 4 horas ao día. E iso é moi pouco, insuficiente, e os nosos compañeiros de Madrid e de Barcelona pois gozan de 11 horas diarias e teñen un proxecto vital de vida independente que lle permite realizar todas as actividades que queiran realizar, tanto levantarse como ir a traballar, como ocio en tempo libre, como formar unha familia, ¿no? E nós estamos subsistindo con 30 horas semanais, mal vivindo, ¿no? Claro, porque eso impide vos, pois eso, facer unha vida independiente e tedes que depender pois da familia, de coidadores, de alguén. Exactamente. E nós o que queremos é ter a liberdade para decidir o que queiramos facer das nosas vidas sin depender de ninguén. Atopades tamén, Ánxela, moitos atrancos a nivel social, non? Cando plantexades todo isto. Porque hai que decir tamén que hai unha convención na ONU que se aprobou no 2006 que nos ven a parar neste senso. No artigo 19 fala do dereito a unha vida independente e xa está en vigor desde o 2008 aquí en Galicia e no Estado, non? E decía Ánxela que moitos atrancos que tedes son atrancos da mesma sociedade, non? Que non entende o voso posicionamento, non? Sí, é certo. A maioría son atracos dunha mentalidade que ven de atrás, non? Unha concepción asistencialista, que a imaxe que ten de nós de xente enferma, xente incapaz, mesmo no término xa, non? Discapacidade, xa se ve. A imaxe e a concepción e a percepción que se ten de nós, non? E hai que abandonar esa percepción, porque todos somos iguais e todos temos os mesmos dereitos, non? Independentemente da nosa condición,
podemos ser activos, podemos ser productivos, podemos levar a vida que levan calqueira, si temos os recursos necesarios para eso. Incluso se falamos, imos un pouco máis alá, Ánxela, e falamos da maternidade ou do feito de ter unha familia, tamén aí vedes que hai atrancos importantes, verdade? Sí, o da maternidade e do de formar unha familia ven tamén polo motivo da insuficiencia da asistencia personal, ¿no? Eso é. Que en Madrid, por exemplo, houve xente que puido formar unha familia, ¿no? E puido ter un fillo, filla como calquer outro. E aquí, que si non temos para vivirnos, malamente vamos a poder atender a un fillo. A un fillo, e que quedamos, se nos nega o dereito a maternidade e a paternidade, que tamén o dereito temos polo artigo 23 da Convención, non? O día 19 de setembro, ás 6 da tarde, en Madrid, vaise celebrar a 9ª marcha pola visibilidade da diversidade funcional. É así, non, Ánxela? Sí. Pois ven a reivindicar o que te estaba comentando, ¿no? Todos estos dereitos, a asistencia personal, a educación inclusiva, a accesibilidade, que tamén é moi importante para nós, porque se hai obstáculos xa te impide entrar nun lugar. E, bueno, o dereito a vivir como calquera outra persoa e que os dereitos humanos se cumplan xa, non? Porque a vida é curta e non temos moito tempo. Cantos socios tedes, por decir de algún xeito, os usuarios máis que nada, non? Aquí en Galicia, en Vigalicia. Pois mira, a nosa asociación, pois, como non hai recursos suficientes, pois temos nos autoxestionamos nós, non? E máis ben ahora somos moi poucos, pero bueno, si algún día temos os recursos como teñen os de Madrid ou os de Barcelona, pois ampliaremos xente, non? De momento somos poucos porque non... A verdade é que os recursos que temos son limitados, non? Se alguén nos está escoitando, Ánxela, e quere saber máis de vos, que sodes, que facedes, cal é o vosso traballo, hai unha páxina web onde poden atopar información, non? Que é www.vigalicia.org. É así, verdade? Sí, é así. E é importante o feito de que, bueno, pues vos coñezan, porque igual hai moitas persoas que están na mesma situación, pero non saben que existe esta asociación. E tamén unha das cousas que facemos é dar información e orientación a outras persoas, non? Que precisen e que queiran chegar a ter esta ferramenta tan importante e vital para nós, non? Como é a figura como é a asistencia persoal. Ánxela, ti nos podes contar un pouco cal é o teu día a día, se te apetece contárnoslo, Pois o meu día a día é que teño 30 horas semanais de asistencia persoal e non me dá, simplemente me dá para levantarme, para vestirme e para facer algunha xestión, pero o resto do tempo teño que depender da miña familia, amigos e demais voluntariado, non? Claro. Non son libre para...
Polo tanto, o máis importante e o que vos pretendedes... E o problema é que si falla algún destos apoios informais, non? O problema é eso. Claro. Que a vida é curta e que poden pasar bastantes desgracias, non? Que non se queira, pero... Pois, dende aquí o noso apoio a Vigalicia, esta asociación sen ánimo de lucro composta e xestionada por persoas con diversidade funcional, cuxo obxectivo principal é loitar por esa vida independente. Agradecemos moitísimo a Ánxela López, presidenta de Vigalicia, que estivera con nós, e emprazamos a todos os que poidan achegarse a Madrid o día 19 a participar nesa novena marcha da visibilidade da diversidade funcional, pois que o fagan. Moitísimas grazas, Ánxela. Moitas gracias a vos.